Soños. Boas noites e mellores soños, miñas donas e meus señores. Benvidos ao gran café teatro da Troula. Graciñas de antemán por nos escoitar e aplaudir. Deixemos a realidade de lado e imos xuntos a fuxir. O mundo irreal do esperpento que nos fará rir. De Nápoles a Monforte polo inferno se chama a obra que imos facer, escrita e pensada por Maese Antón Valcárcel antes de beber. Pero escoitemos o primeiro acto, sin máis dilación, e de que se queixa o conde. Escomence a función. Eiquí, onde Dante Alighieri ubicou os pecadentos da tibieza e da usura. Eiquí, no terceiro círculo do inferno atopo meu, Fernández de Castro, cheo de tristura. Varios séculos hai que estou purgando e non me consume este lume infernal. Peor sufrimento é non ter novas, nin poder ver o meu Monforte natal. Hai terra fértil e forte, hai chalive xugoso e vegoso, pois por onde ti pasas todo torna fermoso. Hai cidade das luces e das artes, hai torre da miña casa, envexa de todo Galiza, tanto señorío e historia en ti se amasa. Monfortis, Monfortis, Monfortis. Queres calar dunha puta vez? Xa me tes ata o rabo de tanta chacuecada. Levo escoitando a mesma canción hai máis de 3 séculos. Queres me tolear? Supónse que son eu quen está a foder en ti, e non ao revés. Anda, dá media volta que por detrás xa estás bastante torrado. E cala un pouco, que vou buscar máis leña. Monfortis, Monfortis, Monfortis. Ai, de mo cruel, de mo ignorante, non hai viaxeiro andante nin cabaleiro andante que ao chegar a Monforte non pense que lle tocou a sorte, pois cidade val tan xeneroso non existo a pasar do Mar Roxo. Pero que ten ese Monforte? Tal como falas dil, parece un lugar único e tocado pola man de Luzbel. Acaso é máis importante e civilizado que Sodoma, ou Gomorra, ou Barcelona, eh? Ai, demo fedento, se o coñeceras non falarías así. Pregúntalle a Plinio, ou a Góngora, ou a Cervantes que cantaron o que diron ali. Castro e torre que na punta dos pés tocar o ceo intentan, dando tanta sombra e frescor que hortas e viñedos contentan. De Nápoles arte, luz e reliquias trouxeron o momento, e de Roma e Sevilla meu parente o cardenal veu co San Lorenzo. Alto aí, conde chamuscado, conde condenado. E aquí, nin falar de reliquias nin de santos. Esqueciches onde estás? Estás no inferno. E como te escoite o xefe, hanche caer 4 séculos máis. Vasme buscar a ruína. Vasme buscar a ruína e iso antes se non me volves todo. Cala, condenado. Laia e sofre como os demais. Pois de nada che a valer ser conde de Monfortis, Monfortis, Fortis, Fortis. Sempre como a mesma canción. Bah, maldevo te leve. Escoita, demo xeneroso, príncipe bondadoso, é tan grande a angustia que o meu corazón oprime, que se non foras un aprendiz de baboso, contigo faría un trato firme. Sen insultar, sen insultar. Un respeto. Que aquí ainda hai xerarquías. Queres máis lume? Toma lume. Pero dime, de que trato me falas? Se me deixaras 3 días, só 3 días a Monforte a retornar, presentes, tesouros e regalías traería partido voltar. Cala con iso, sabes que non podo. Mas, de que tesouros, de que presentes, de que regalías me falas? Dos meus cotos para unha boa chea, xabarín, faixán e perdiz. No meu río cabe, anguías, troitas e lamprea, moito para o teu nariz. Nos meus fornos, empanadas, melindres e tortas de chicharróns. Da miña adega, amandia asperón,
o soño dos borrachóns. Non será para tanto, non será para tanto. De que tesouros, de que trae? Vestiduras de seda das miñas fábricas brocadas en ouro, colgantes, anéis e brazaletes en vexa do mouro, tantas pedras preciosas, rubís, esmeraldas, mirra e mel, que así ataviado lucirías máis co teu señor Luzbel. En verdade me tentas, conde arrogante. Se todo iso me tras, sexa. Pero por un día, escoitasme, un día, ninguna hora máis, arrepentiraste se te teño que ir buscar. Unha cousa máis, tes que me prometer nos 3 séculos que che quedan de condena estarás calado e nunca en sexa máis volverás falar de Monfortis. Prometes? Prometo. Veña, vai. Non advirte o que era pasa. Onte celebramos a feira medieval, mais il solo ten ollos por seu Monforte natal. Gran confusión a da probe conde, debida a súa emoción. Continuou o segundo acto. ¡Ado palacio! Saíde prestos ao corredor, que na porta de entrada está o voso señor. Bo día, cabaleiro, que podo atendelo? Deixeme ver a súa invitación, por favor. Seguro que tal como vai vestido será para o banquete medieval. E son os comedores do palador. En que no palacio hoxe temos bodas. He de agradecer, fermosa dama, o do banquete para me recibir. Pero antes, nos meus aposentos, un baño e tomar, e logo de me vestir. Señor, xa lle dixe que o banquete medieval é no parador, e aquí ao lado, e se ten reserva de habitación. Eli poderase bañar e cambiar. Grazas. Alto, xa me explicará, señora, como na miña casa tiño que reservar. Pero antes, dígame, de cal fidalgo é filla a moza que vai casar? Vanessa, señor, Vanessa é o nome da noiva, e non é filla de ningún fidalgo, senón dun coñecido industrial desta praza. Espere un anaquiño que agora mesmo chamo a alguén para que acompañe o parador. Señora, por todas as reliquias e putas de Florencia, dende cando mercaderes e artesáns adotan miña apariencia e se atreven, sen rubor, a utilizarme o palacio de comedor. Gardas, por favor, valedelle o voso señor. Calma, señor, calma. Só temos un garda que entra a noite. E non berre, que están a punto de chegar os noivos. Que pesado, Deus. Ai, Ruliña, a min non me enganas. Ainda que vistas de negro loito e teñas maneiras de dama, esa saia tremendamente curta te delata. Pero agarda a verme a mi en bata. Ai, señor, non creo que está exagerando o disfraz que representa. Ainda que estamos en feira medieval e vaya vestido de conde, a educación e a cortesía xa máis se perden nesta casa. Son as normas. Normas e formas. Na miña vida outra cousa non fixen. E se soubese de onde veño, 7 misas me visen. Pero non vos fagades a remilgada, que con vos quero folgar. Un pouco de amor e un baño, e logo sentarei a xantar. Señora, o dereito de pernada me asiste, e se vuesa merced insiste, non serei eu quen a tan fermosa dama negue un revolcón, pois van para varios séculos que non cato cama, e en min sempre foi devoción. Ea, imos, espero se xa curto treito de que o voso leito. Cabaleiro, un respeito. Por que me toma? Como se atreve a falar tan groseiramente? Son a gobernanta do paredor. E este vestido dos dedos por riba dos xeonllos que tanto escandaliza é o uniforme da casa. Que acontece aquí, gobernanta? A que veñen esos veros? Disculpe, señor director, pero que este cabaleiro que supoño que veu como banquete medieval a xulgar polas súas vestimentas están a faltar o decoro groseiramente. E a miña dúbida é se está rédedo ou é gracia e doa simpatía a que ele emana. Indiquei xa por 3 veces que o banquete é no parador, non no palacio. Por certo, que se vaña de cambiar nos seus aposentos antes de sentar, pero non ten reserva. Non pasa nada, gobernanta.
Hoxe é un día de festa e todo o mundo está alegre e interpreta un papel como no teatro. Ocuparei ben. Disculpe, miña señora, que non a quixen ofender, mas se soubese de onde veño, difícil non lle sería entender que a miña actitude e maneiras deixe moito que desexar. Mais de 3 séculos hai que non vexo dama tan fermosa e tan real. Non me xulgue tan severamente, señora, non me pecha a porta nin me deixe fora, que da súa figura quedo prendado, e para darlle certeza ao aquí falado, prometo antes de inferno retornar, respeitala, amala e os seus pés postrar. Oia, que elegante, que arrogante. Seguro que bo amante, que talante. Sígame, cabaleiro. Os comedores do Parador están aí mesmo, no antigo mosteiro benedictino. Acaso aí está mal que converter o mosteiro en pousada, vendendo comida tal e tal? Xa fai algúns anos que se foron, aínda que houbo que animalos a base de millóns, máis de 200, creo. Pero si vivían aquí de prestado, eso sí, con algún dereito concertado. 3 veces foron expulsados e máis de 7 a forza botados. Pero sempre como os torniños agoreiros tornaron para quencer no condal braseiro. Raras aves de negro plumaxe, rapaces cos probes, prudentes co linaxe. De hora e laboura fixeron pendón de destilar e beber profesión. Coas monxas vivían en concubinato ata que chegou Bernardo impoñendo celibato. Foi norma que non agradou a máis de un, pero que máis e o que menos tiña a man algún cu. O cu fermoso dun novizo abnegado, de lágrimas aberto e de cu pechado. Da miña esposa non era devoción, nunca gustou da Santa Inquisición. E aínda que yo contaron como a xogo, foi lembranza noxento a coroa de fogo. Vai casi mellor que voaran, demos grazas que se esfumaran. Deixaos ir que Monforte nadie lles debe, brazo e mazo de Deus, castigo de plebe. Entre, cabaleiro, dígame o seu nome e a nome de quen poño a comida e o aposento. Don Pedro Fernández de Castro, 7º conde de Lemos, virrei de Nápoles e señor de máis lugares, segundo o catastro. E como quere pagar? En efectivo ou con tarxeta? Tarxeta? Efectivo? De que me estás a falar? Dixo nin usei nin tive necesidade, pero queda tranquilo mesoeiro, que con algo eche pagar. Vexo, señor, que fai o seu papel con notable soltura. Debo recoñecer que semella o verdadeiro conde de Lemos en maneira se figura. Non importa, logo faremos contas. Señorita, acompañe o conde ao aposento 054, por favor. Tome un baño, conde, que logo escomenzo a xantar e non demore. Señor, este é o seu aposento. Aquí está o baño con todo preciso. Deixo-lhe a chave posta. Se necesitase calquera cousa, son de que chamar. Grazas, gentil doncela, mas non sería abuso pedir que me quentase a auga como antes era uso. Señor conde, só ten que mirar de do botón vermello e sairá toda a auga que desexe. A outra é fría. Ganas de dar a lata. Vive Deus que sai quente, non mentiu a doncela. Isto é milagre de San Vicente. Auga para facer a paela. Un momento, miña Dulcinea. Quixera vosa mercede frotar más postas no baño? Pois non lle chego. Sempre me axudaron e só non me apaño. Señor, o que me piden non me obriga a compañero laboral, pero farei gustosamente, o xeito de pedirlo e o exquisito tanto que me dispenso. Obrígame. Métase na bañeira e avísame cando estea dentro da aula. Mentres tanto, eu darei a volta. Pero, señor, que noto por trás que me oprime a rubón de todo? Señor, acoude, por favor. Señor, ai... Que armada espada, que farofita, que pendume, que estandarte, que verga tan virgueiro. Señora, grande que estou a mollar o uniforme do tanga. Métase no baño, que agora mesmo ya vou frotar. Porque esa espada precisamente vai.
señor, por favor, non tan de golpe. Déxeme facer de mí. Así, así, o paso. Así, así, asiña, o trote. Está todo golpe. Señor Deus, señor, por sudar Barrabás. Viva a espada que dá por trás. Viva a cabaleira andante que sempre ataca por diante. Oh, señor Deus, anxos. Ainda dura, dura e perdura ainda, señor. Que tiro. E Severino primeiro. E a conversa se espesa. Por fin, señor conde, estábamos agardando, xa case todo o mundo está sentado na mesa. Veña, xiña, que lle teño sitio reservado. Sente aquí. Señores, permítame presentarles o conde de Lemos. Señor conde, preséntolle o señor Pin, o señor Tomé e a don Severino, alcalde da cidade. Que disfruten e aproveiten o banquete. Hola. No, no sé. Ah, vale. Pero no me toca a mí, el director. Ya nos dijo todo. Ay, perdón. Quedaste solo mirado por la tele. No estaba de acuerdo. Estos son pausas do directo, perdón. Cabaleiros, para min unha grande honra ainda que sexa no monasteiro benedictino, compartir con vosas mercedes meseriño se poidera ser un misterio. Grazas, señor conde. Eu son Nazario Pino, antigo alcalde de Monforte por 2 legislaturas elegido. Pero dígame, en que estado se conde usted? Acaso de Piñeira ou de Río Seco? Ainda que vista con traxe de bufón, eille contestar con tomesón, esquecendo os virreinatos de Nápoles e do Perú, é doado mesurar os meus estados ao sentar nun mapa voso cu. Mais grandes eran os estados de Lemos que grande a mesa onde hoxe comemos. Ata o castelo de Ribadavia pasando por Ourense, da fortaleza de Ponferrada ata pasar Benavente, pasando de Sarria e Lugo, chegando a Villalba, Chantada, Pantón e Caldelas, todo hoxe Casa de Alba. Pero, cónteme, cando foi alcalde de Monforte, medrou a ciudade? O povo tivo sorte? Sen dúbida, señor conde. Eu fui o mellor e máis intelixente alcalde de Monforte tivo. Da xunta viña o diñeiro da abondo, eran épocas de vacas gordas. Tal foi así que puiden rematar a grande obra do noso concello, no campo de San Antonio. Iso sí, clausurei un colexio que había ali, en Mandeiro, non moi lonxe, na circunvalación. Ali mesmo erguese un multiusos, edificio moderno sen par, pois alberga banda de música, conservatorio e auditorio. Todo queda un pouco a desmán, pero xa se sabe o que algo quere algo lle custa. Peor e máis lonxe quedou o Espolemos. A quen se lle ocurriu meterlo alá no medio do monte. Eu con iso non tiene nada que ver, Pero si coa Casa de Cultura no centro mesmo de Monforte, na Praza de España, eso sí, biblioteca, gaiteiros, pandereteiras, cultura para todo o povo sen máis. Enchín as praciñas de fermosas fontes, de pero non me entenderon. E como que las tiraron. Para mí que foi por epexa. Pero todo iso non fai nada, non é nada comparado con a miña grande obra. Mais importante que o colexio dos Escolapios, o Porto Seco. Inconmensurable obra de enxeñería pensada por min,
que viña a paliar a decadencia e a desaparición de grandes empresas, Renfe, a Chatiñeira, a Cerámica. O Porto Seco devolvería a ilusión e o futuro a Monforte. Eu quería que por esta obra me lembraran os vecinos. E non me importaría nada, mesmo que me dedicase un gran busto de bronce onde se pudiera ver a Pín, alcalde de Monforte, inventor do Porto Seco. E vostede, señor Tomé, contarame algo antes do café? Iso non lle é nada, señor Conde, en comparanza co que fixen eu, ou máis ben co que puiden facer por Monforte se me deixaran. Vostede, señor Tomé, foi tamén alcalde de Valde? Case. Pero por mor dun fato de votos equivocados fun tenente de alcalde e xefe do PSOE. Que iso do PSOE? E a clase obreira, progresista, socialista, española, para que o entendan. Algo así como os irmandiños, pero máis civilizados e comprometidos. Nós traballamos e loitamos só para a clase obreira. Entendo, señor Tomé. A veces é o pobo o que se obstina, non vendo a primeira vista a ocasión na esquina. Pero cónteme, que aportou o seu virreinato? Ben sabe o pobo de Monforte que as miñas miras apuntaban ben alto. Necesitábamos comunicacións. Ese era o segredo. O demais viría polo seu peso. Tiña todo ben pensado e traballado, co apoio do meu partido e avalado polo meu ben querido compañeiro Pepiño Blanco, home de pro, ministro de Fomentos, hoxe maltratado e embarrado, non sei por que asuntos dos ritmos e gasoliñeiras. Todo mentira, todo envexa. Eu prometín que el me prometera todas as axudas precisas para que en Monforte se atoparan as autovías que viñan da Meseta e máis de Lugo. E o AVE, que vía Ourense, voaría nun tristrás de Distriz a Madrid. Rara ave, señor Tomé. Rara ave, señor Tomé, que é capaz de voar sen pousar. Señor Conde, non lle é ave de voar, é o tren de alta velocidade. De todos os xeitos, Monforte sempre me lembrará, pois fun eu quen dotou a cidade da máis alta tecnoloxía para salvar e perdurar o medio ambiente. Eu inventei o lixo hidráulico. O lixo hidráulico. Señor Conde, vostede bota o lixo por uns buratos que comunican con uns sotos das beiras rúas e xa está, o lixo desaparece. Despois, en un camión, conectamos o gato hidráulico e todo volve á superficie, como por arte de magia. Gran invento que só teñen as cidades máis modernas do país. Xa vexo, gato hidráulico. Sí, gato hidráulico. E se calquera día Monforte esperta e me elixe alcalde, non se arrepentirá, pois teño grandes proxectos para a cidade. Teño pensado os máis modernos e prácticos xeriátricos de toda Galicia. Batas e zapatillas gratis para todos. E poderán elixir escudo do Barça ou do Real Madrid. Televisión todo o día, con máis de 7 canales. Almorzo, xantar e cea. E arquitectónicamente o noso pobo estará á altura das grandes cidades. Penso autorizar 2 alturas máis en todos os nichos do cemiterio. Sempre pensei, dime como morres e direiche como vives. Certamente, señor Tomé, faime dubidar do porvir. Sempre pensei que antes de morrer máis importante era vivir. Espero que Monforte esperte e vote con xenerosidade. E vosa mercede, como alcalde, teña oportunidade.
Así que vostede é o alcalde de Monforte, Severino I. É para min gran honra coñecer o campeón do aceiro. Do aceiro non, señor conde. Das aceras a ceras. Das aceras de verdade. Pois non atopará vostede cidade pequena ou grande por onde pasearse xa tan doado e lixeiro como polas aceras de Monforte, cheiñas ademais de árbores e flores. Ademais, camiñar por ela pola mañá non das 3 pasos sin que teñas que respostar cun bo día, veciños, a todos aqueles que ao meu lado pasan con admiración e cortesía e din, bo día, señor alcalde. Isto está moi ben, don Severino I. Aceras folgadas e adornadas. Pero é doado verllo primeiro. É unha cidade que todo é fachada. Fachada non será para tanto, señor conde. Vostede paseou polo reino. Vostede pisou a erva do carpo dos condes. Vostede escoitou os cantos dos patos, das ocas, dos cisnes. Vostede tuvo algún problema para aparcar? Tuvo algún problema para mercar en algún comer? Tuvo algún problema en un bar para tomar un bon viño da Ribeira Sacra? Ademais, vostede cando foi por a rúa non tiña luz. Tiña luz? Ademais, oi, a auga venlle por as tuberías. Xa quixera Madrid e París. Roubos, ningún. Desliz, ningún. E sabe por qué? Porque a policía local ten moita nariz. Eso sí, o plan xeral tuve un problema. Pero é cousa da oposición, porque só quere o meu sillón. Mire, é o maniceito da cidade. Bancos e bancos, flores e flores, bombeiros e bombeiros, festas e festas, gaiteiros, troulas e borracheiros. E sabe que? O tren ainda lle sigue pasando por Monforte. É como dicen, aqueles que veñen de fora, que son os que máis saben. Este alcalde con tan pouca paga, que máis quere Monforte que faga? Isto non é o Monforte que tiña pensado, nin a metade vale do que nel teño gastado. Cheguei a pensar con ilusión e amor que sería a gran cidade do interior. Non te fundas, cidade templaria, que ben vales unha pregaria. Erguedevos, home e muller, que Monforte está por ver. Presto retorno ao inferno, pero prometo volver no inverno. Adeus. Pero Así como acabaría andando. esos coches son estupapel, vale. Si quieres practicar, practica en el plazo. Solamente, vale. Tú aquí callado, no. ¿Qué vas a decir tú, Miguel? No es eso, no me digo. No tenemos a comer, vale. Pero no es eso. Ya empezamos. ¿Qué dices? No me ponga nervioso. No me pongo nervioso. No, estoy diciendo la cosa. No, eso solo digo yo, vale. Yo. Sí, este é o segundo panel. Ahora o terceiro ano. Estás anunciando o terceiro ano. O terceiro. Ahora, voce equipe. Tienes que haga un papel. No, los que salgan un papel. E por pata de cabra, abra cadabra. Pois tiven na mesa o señor Pin, máis se come e se ven nos
e conversa se espesa. E a conversa se espesa. No. Pero tío, aprende a escribir, cara. E por, estás anunciando, e por pata de cabra e abra cabrada, coinciden na mesa o señor Pin, Maese Tomás e Severino Primeiro. E a conversa se espesa. A ver, a ver. Como dixeste tú. E por pata de cabra. E por pata de cabra. E por pata de cabra e abracadabra coinciden na mesa o señor Pin, Maese Tomé e Severino Primeiro. Bueno, pues E a conversa se espesa. Muy bien. Tercera, director. Director del parador. Púlculo. Y por fin, señor Conde. Por fin, señor Conde. A ver, por fin, señor Conde. Por fin, señor Conde. Por fin, señor Conde. Estábamos agardando. Xa case todo o mundo está sentado na mesa e veña ixiña que xa foi o sitio reservado xente aquí. ¿Dónde está? Señores, permítanme presentar o Conde de Lemos. Señor Conde, presento o señor Pi, o señor Tomé e o Severino. Señor Pi. Imagina que está presentando o señor Pi. Despacho, señor Tomé, Maese Tomé. Señores, permítanme presentarles o Conde de Lemos. Señor Conde, presento o señor Pi, o señor Tomé e don Severino, alcalde da cidade. Que disfruten e aproveiten do partido. Caballeros, para mí unha grande honra é a interesixa no monasterio benedictino compartir con vuestras mercedes a mesa mía. Se poderá ser un misterio. Gracias, señor. Eu son Nazario Pi, antigo alcalde de Monforte por nuevas legislaturas de Xiro. Pero dígame, que estado se é Conde? ¿Acaso de Piñeira ou de Río Seco? Ainda que vista con traxe de bufón, hei de contestar con todo eso. Esclarecendo os virreinatos de Nápoles e de Perú, é doado mesturar os meus estados. Mesurar, é doado mesurar os estados, os meus estados, o sentar nun mapa oso máis grande eran aí. me perdí con lo de mesurar. Es aquí aparece un bolígrafo, por favor. Tú déjate de filmar. Eso después, coño. Déjanos un